O alcalde José Ramón Romero e a edil de Medio Ambiente Marisa Collazo, xunto con técnicos municipais de Medio Ambiente e representantes de Sogama, participaron onte pola noite no Centro Social de Abanqueiro, no acto de entrega dos composteiros a aqueles veciños que mostraron interese na proposta, a que o Concello ven de adherirse. Trátase dunha experiencia piloto que comeza este ano con composteiros nunhas 30 vivendas unifamiliares dos núcleos de Abanqueiro e Cespón, e co que se pretende impulsar a compostaxe nos fogares para lograr unha xestión máis sostible do lixo. Vimos aquí a presentar un proxecto piloto de Sogama, que é, aquí en Boiro se están recollendo, están xerando 6.908 toneladas de residuos que van ao contedor xenérico, dos cales un 40% son materia orgánica. Entonces, o que se quere facer é recuperar esa materia orgánica e non botar no contenedor xenérico. Por eso ven o proxecto piloto dos composteiros. Como ben dicíamos antes, non vamos a tardar moitos anos, no 21, no 23, ter os contenedores marróns para a materia orgánica. Entonces, a xuntanza de hoxe é para repartir esos composteiros e que xa a xente se empece a reciclar a materia orgánica dentro dos domicilios. Ademais da entrega dos composteiros, todos os asistentes recibiron unha formación inicial sobre o modo de emprego e a importancia de reducir os residuos orgánicos no contenedor xenérico. A materia orgánica constitúe a maior parte dos residuos da bolsa do lixo. Coa autocompostaxe o que se pretende é reducir esa cantidade de materia valorizable que se deposita no contenedor xenérico.